moi boas a todas e a todos. Comezamos, unha semana máis nestas conversas de Orgullo Galego. Vexo que teña a cámara un pouco subida, non? Sí, eu creo que así un pouco mellor. Bueno, como dicía, comezamos outra semana máis con outro directo do Orgullo Galego. Hoxe, como sabedes, vamos a ter connosco a Boroa, que é un grupo de música en galego, un grupo de música folk, é xente que, xa ten percorrido na música en galego, especialmente na Compañía do Ruido, pero antes de comezar con eles, dicir que, que estas conversas, como todas as que facemos, quedan subidas na nosa canle de YouTube no noso iVoox, en formato podcast. Aí podedes velas fora de directo, pois se non podedes estar hoxe todo o tempo, se sabedes, pois, se xente que non pode estar hoxe conectado, como digo, pode seguila fora de directo. Tamén, a xente que estedes por primeira vez, animarvos a seguirnos, tamén a suscribirse na nosa página web como orgullogalego.gal, moi importante ese apartado de suscripcións, porque é o que axuda a que podamos seguir xerando ese contido. E tamén dicir que temos unha tenda online onde temos, orgullogalego.gal, onde temos os gastos en envío de balde e que, eu animaríame a aproveitar esa oferta. Tamén comentar que hoxe nas nosas redes publicamos un novo vídeo de música en galego, un videoclip de Tecor Societario, que está marcado nunha campaña que facemos, na que participamos, que impulsa a cooperativa Xuseia, que vai da man da área de patrimonio da Deputación da Coruña, un videoclip moi interesante, e con eles vamos estar mañá novamente en directo, sobre as 9, pon as 9, sobre as 9:04, 9:20, vamos estar en directo con Tecor Societario para falar dese videoclip, dese traballo que fixeron, de novos temas, do que vai ser o seu seguinte disco, do proxecto este de patrimonio inmaterial que impulsou Xuseia, moito máis, e que, eu, como digo, animo-vos a participar, non? E tamén temos outra conversa da semana pasada, con a Darren Ridman, que tivemos a conversa un martes, foi, e tamén falamos sobre un poquinho pois, o percorrido deste grupo. O luns pasado tamén se publicou un novo videoclip e nada, que eu recomendo vos ver. Tamén deixei por aquí abaixo, unha ligazón que é o videoclip de Boroa, un videoclip que veñen de sacar recentemente, e que, tedes por aquí abaixo a ligazón, logo volverei a poñela, pero tamén a podedes ver nas súas redes sociais. Besos que xa están conectados, vounos meter no directo. Moi boas. Moi boas tardes. Bos días. Que tal? Días xa casi noites. Casi noites. E lo, que tal? Escoitase ben, non? Ben. Sí, ti, a min tamén, non? Vos a min. Perfectamente. Perfecto. Vamos a poñer isto aquí un momentiño. Aí. Entón, nada, que é a vosa primeira vez por aquí, polo Twitch? Pois sí, nós non somos moito de navegar nestas cousas. Que non diría, que ao final, que no 2023 habería que estar nestas cousas. Non ves? Nós que vimos da época da pedra, de andar a patear as calles, as rúas. Sí. Eu supoño que son máis novo, pero lembrome que non hai tanto, hai 15 anos ou así, a música, MySpace, e ese tipo de espazos para tal, descargala aí por, que programa era? O Ares, creo que era, para descargar, e se non, unha cousa así, pero para coñecer, e a mí ainda me pillou a época que para coñecer grupos había que ir aos fanzines e cousas así, E ao Bartolo. O Bartolo, sí. E esas cintas de José de Molina, ali do cantautor mexicano. Sí. Aquí en Vigo, aquí era a Noeta, principalmente. A la Noeta, sí, claro. A la Noeta, e tamén en Churruca, e había tal, non? Pero sí que porque outro día falaba con unha das bandas que estábamos entrevistando que
como cambiou todo, que antes para os grupos, e deso falaremos logo, esos fanzines, incluso os envíos por correo de discos e tal, e agora as redes sociais son imprescindibles para difundir o que faz, non? E tal, mira, nós recordo que a compañía do ruido que facíamos unha cousa moi divertida, ademais. Mira, a publicidade, cando chegábamos a un pueblo a tocar, levábamos un rollo de papel de estraza. Entón, pasábamos pola mañá a coller cachos, retales, flechas, tal, ruido, tal, non sei cuánto, e íbamos poñendo por todas as rúas, ata onde era iba a ser a plaza do ruido. Entón, sempre chamaba a atención da xente do lugar. Claro, claro. Das da doito, de pronto, a peña iba curioseando por ali, veña, rock and roll. E aí, hoxe, non ves? Estamos aquí un diante dunha pantalla. Ostra, eu ainda me lembro o verán pasado en Pontevedra hai un rapaces que montaron un grupo e estaban con unha maqueta vendéndoa pola rúa, parando a xente e todo iso vendendo. E digo, joder, está guai, Sí, sí que está guai. Está bonito que aínda se conserven esas cousas tamén, non? Sí, en Ribeira hai uns rapaces tamén que van así, salen o día do mercado. E feito, miña nai, collelle, sempre me cheje cas maquetas dos raperos. Sí, sí. Bueno, ahora, como decimos, hai que adaptarse a todos os espazos que sexan para poder divulgar e dar a coñecer e tal, hai que adaptarse ao que veña e polo menos usalas con un bo propósito, non? Sí, jova, de feito, mira, falabas do MySpace, o MySpace eu recordo que aquela época moi guai. E nós tiñamos aquela un proxecto que éramos chiquilicuatres. E nos saíron un montón de entrevistas, de feito nos gravaran, nunha produción dun disco dunha produtora de Baltimore. E nos colleran un par de temas para un disco de World Music. Había unha banda de Dinamarca, outra de Australia, outra de tal, estábamos nós daqui da zona de Galicia. E nos chamaban un montón de entrevistas para revistas especializadas da vida de Estados Unidos. Nostra, joder. Así que Space non tan mal. Era complicado, non? Era como eran os orixes e era un pouco rústico todo. Sí, pero funcionaba guai, funcionaba ben. Pois sí, a verdad que sí. Pois nada, hoxe vamos conversar, vamos coñecer un pouquiño máis este proxecto que Boroa. Como decía antes, deixei aquí no chat o enlace do vídeo para, como isto vai quedar logo subido para xente que nos estea escoitando fora de directo en podcast ou no YouTube, vou a deixalo na descripción para que entredes nas súas redes sociais e tamén na canle de YouTube, porque, bueno, a nós, a maioría da xente, todo isto veo fora de directo, porque o podcast é o típico, para poñer, para ir a correr, a camiñar, o que sexa, e aí é onde temos bastante percorrido. Entón, para comezar, eu quería preguntarvos eso, quen son Boroa e por que ese nome? Bueno, empezo eu, Geiteira. Veña, dalle. Pois, Boroa, mira, nós vimos, ou gustanos moito facer a rúa, non? Entón, sabimos facer, bueno, eu fixen moitísima, dende o ano 2000 ata o día de hoxe, fixemos moita rúa por toda Europa, Península, etc. Pero nunha destas viaxes que íbamos os dous, a Euskal Herria, solíamos ir un mes, como unha marea do Gran Sol, porque en Euskal Herria a rúa, a diferencia de Galicia, aínda nos levan aí unha vantaxe, dase moi ben, hai moita educación respecto a eso, e se valora moito, non? Hai máis facilidades. Ali topamos con dous músicos da lá, na zona de Vergara, bueno, eles mantiñan a triquitixa, tal, e empezamos a facer un cuarteto para tocar por alá. Íbamos a bares de por ali a tocar. Bueno, decidimos facer un grupo que misturáramos Galicia e Euskal Herria e que pudéramos ensaiar a distancia. Ir compoñendo e ter dous espazos, non? Podíamos así vender aquí e vender alá. Cando viñamos de volta, íbamos pensando nun nome, xa para... Claro, dicimos, como buscamos un nome que sone a Galicia e que sone vasco tamén. E pasa, indo pola zona da Morevieta, nos atopamos un pueblo que se chamaba Boroa. Entón, coño, aí está, a nosa Boroa do pan do millo, e a Boroa deles, sona bonito, sona elegante, e xa temos algo que sona nos dous sitios, non? Que podemos... optimizar nos dous lados. Que é unha cultura. Exactamente. E aí xa quedou o nome de Boroa. E quen des facedes parte? Porque, se non me equivoco, sodes máis que os dous que estades aquí hoxe.
Sí. Bueno, en orixe Boroa sempre foi un trío, Suso coa guitarra, Alberto, que é o que falta hoxe, Alberto Millán, co baixo, e eu ca gaita. Pero é verdade que agora temos unha nova incorporación coa percusión, así que, bueno, pois somos 4 agora mesmo, non? No disco gravou un batería que é Javier Gómez, e agora na formación pasa a ser unha constante a percusión. Aínda que, bueno, a orixe, como digo, ese trío, ese formato tamén nos vai a gustar conservalo porque é a esencia. Sí, non quita unha cousa a outra, ademais, así te abre moitas máis posibilidades tamén, non? Poder, tanto en economía, como, sí, versatilidade, porque a día de hoxe compaxinar os traballos de todos, e máis sendo todos músicos, estamos en varias formacións. Entón, podeche cadrar algunha fecha que non poda, etc. O que si non pode faltar é ningún destes tres, non? Esos son os tres que teñen que estar sí para que sone desa maneira. Se xa te vas a dous, podes facelo, pero xa tens que reconvertir outros veces arranxos, que non hai problema, pero son máis traballiños. Claro, claro. Sí. Porque digamos que Boroa, o sea, aínda que agora sacades un disco, digamos que estades así, como comezando a ser máis coñecidos, quer dizer, o grupo non naceu realmente recentemente, non? Xa ten uns aniños, ou igual me equivoco, pero a min quereme sonar que sí. Sí. Nós, como Boroa, como nome oficial, digamos que si é dende o ano 2020 que empezamos a darlle esta adaptación, esta forma, non? Nós con esta teima xa realmente levamos dende o ano 2010, non? Que empezábamos a facer meter a gaita nese outro contexto, non? Pois tocar temas como Wonderful World, ou tocar temas como All of Me, Lágrimas Negras, este tipo de pezas que parece que cando sacas a gaita deso máis que temos máis común aquí, non? Pois esa muiñeiras e tal, cando tocas na rúa está moi testado, non? Que a ti cando tocas unha peza destas na rúa van caendo billetes en vez de caer monedas. Entón, se fai máis singular, non? Ti cando estás escoitando de pronto na rúa, chama a atención, non? Entón, sempre como xogábamos moito con todas as cousas, xa na época da compañía e de todo, pois metías guiños así, non? De outras músicas que non tiñan que ver a priori ca nosa instrumentación. Entón, xa, se digo, dende o ano 2010, que andabas co un mundo de músicas, a gaita para outros elementos, para outras situacións, ata darlle esta forma, non? E o grupo en que estilo podemos encadralo? Hai un estilo concreto ou, bueno, das influencias ás vosas cancións falaremos logo, pero vamos a meternos primeiro no estilo, porque eu sei que, polo menos, a miña experiencia con todas as bandas que entrevistei, sempre vos custa moito así encadralo nun estilo moi concreto, non? É que diso encárganse as produtoras, os comerciales. Os músicos facemos música, despois chega un produtor ao Bronx, ve os rapaces facer na calle pim, pum, tan, e lle chama hip hop. Despois lle chama rap, despois trap, e despois, porque hai que etiquetalo, darlle un envoltorio, poñerlle o vestido e venderlle ao consumidor, non? Pero nós facemos música. Realmente, pero bueno, sí, que estamos nun mundo de etiquetas, non? De etiquetas, sí, pero bueno, está ben que o mellor sexa quen escoite, non? O que decida onde pode ou onde quere encasillalo, non? Sí, de momento, por exemplo, hai xente que che di que ten tintes de jazz, pero jazz é moi amplio. Claro. Que folk, bueno, que é world music, non? Músicas do mundo. Se podría cadrar por esa zona, non? A mellor por músicas do mundo, porque ao final o que xunta é folclores de todos os lugares. Claro. Ao final, se estás xuntando a muiñeira cun corrido mexicano, se estás levando a un son cubano ou a nosa rumba, se o levas ao swing, parece que nos vamos un pouco aos Nueva Orleans, non? Pero se te vas a unha giga e tamén a mezclas con ese Nueva Orleans, a que sona? Claro. Complexo, sí. Sobre eso quería preguntarvos máis, meternos máis, porque no vosso proxecto falades eso, como é un proxecto no que ten a gaita, digamos, non como ferramenta principal, pero como ferramenta principal, pero que está como adaptado que é o século XXI, non? Falades eso, de outros xéneros, outros estilos do mundo, entón, debollámonos un poquinho máis eso,
ese papel da gaita, esa mestura con outras influencias, aínda que logo entraremos nalgúns temas que tedes tamén, que sí que recordan a outras culturas, outros estilos, pero bueno. Vale, sí, evidentemente o instrumento principal e ao redor de onde vai toda a música do universo Boroa é hacia a gaita, non? Pero tamén queremos darlle ese punto innovador, non sei se sería a palabra, onde aparte de introducir o instrumento no que poderían ser outros estilos musicais ou picar un pouquiño de outras culturas de moita tradición, ademais musical, pois tamén darlle ese punto do século XXI en canto ás tecnoloxías, non? Por exemplo, eu sempre vou con unha pedalera onde, bueno, pois podo darlle diferentes sonidos, podo meterlle un delay, teño un octavador, disparo o que serían os roncos, os bordóns da gaita, que normalmente se tocan, bueno, pois en directo, en este caso, como para poder tocar en diferentes tons non sería viable no medio dunha canción ponerte a afinar constantemente en diferentes afinacións, van gravados e soltados por un looper. Quero dicir, nese sentido, intentamos adaptar o instrumento pois ás novas tecnoloxías e tamén adaptarnos ás novas cousas que van saindo. Por exemplo, a min gustame moitas veces experimentar co que son as palletas de plástico. A palleta, bueno, supoño que todo o mundo máis ou menos o sabe, pero é o que leva o punteiro e esa lingüeta dupla que fai soar o instrumento, que habitualmente, pois, de caña, pero neste caso xa existen palletas de plástico, gústame tamén probar eso, que te dá outras posibilidades e outras sonoridades, ademais. Entón, en ese sentido, no que nos gusta ou definimos ou decimos que intentamos adaptala un pouco ao século XXI e as posibilidades que nos ofrece este século en sí, non? Sí, ademais, xa por unha parte técnica, non? Ti, cando estás nun Tamén. escenario, nós, para ben ou para mal, non estás nunhas condicións, estás tocando nun festival que hai 4 bandas, que tocas cunha batería detrás, que estás con 15 monitores, entón xa tampouco é viable meterlle un micro ao ronco. O mellor é un viable nun auditorio que podes poñer mamparas, que estás tocando ti só, e podes poñer un Newman de 5.000 euros para que sone ese ronco e ninguén lle vai interferir. Entón tamén foi unha maneira de buscar, non? Foi unha necesidade, en principio. Claro. Porque ti cando estabas, por exemplo, ca compañía, cunha banda de 11 tíos en riba, clarinetes, gaitas, acordeóns, baterías, 3 guitarras, baixos, pianos, e iso, e 15 monitores, pois era un problema de cara ao son, non? Entón, xa a hora de, pois, nese caso, Tomás Axeitos, o noso técnico, cando, pois, se inventou un micrófono para a gaita. Inventas un micrófono, ou despois xa che leva a pedalera, por exemplo, non? Xa dis, coño, se por aquí, agora tamén aquí podemos procesar sonidos, podemos levar loops, te leva, unhas cousas levan a outras, non? A necesidade sempre axuda a evolucionar, non? Entón, é un poquinho tamén por aí, esa parte, non? Sí, e de feito é un proceso de experimentación das cousas que nos íamos atopando ao longo destes anos, non? Desas dificultades das que falas uso ao longo destes anos que te levan pois a ese camiño no que estamos agora. Logo, continuando co tema da gaita, hai un tema interesante que quería preguntar, e é que, eso, afondando máis nesta cuestión, nunha das imaxes vosas lía, eso, como que se falaba que hai que seguir prestixiando, non? A gaita, que no seu momento mesmo chegou a ser asimilada e mesmo, como diría eu, ridiculizada, non? Me gustaría que nos falarades un pouco máis deso, tamén como vedes a situación, claro, isto é algo moi xeralizar moito, non? Como vedes a situación da gaita, porque a gaita, claro, non só ten que ser, pode formar parte dun proxecto máis colectivo con outros estilos, por eso, como vedes a situación da gaita a século XXI, ano 2023 tamén, eso, como que nos debulledes un poquinho máis eso, non? O de que falades de que se foi ridiculizada, asimilizada polo poder e todo iso. Bueno, primeiro dicir que ese texto foi escrito por Xavier Marqués, un poeta ribeirense, o cal estamos
tremendamente agradecidos. Creo que, ademais, é moi significativo e moi explícito. Sí, ademais, a gaita é un instrumento que ten un percorrido amplísimo e unha existencia longuísima, non? Entón, evidentemente, en un percorrido, en unha existencia tan ampla, pois vive moi diferentes momentos, contextos e en moi diferentes tipos de sociedade. Entón, ao longo da súa existencia, vive momentos álxidos e momentos de decadencia, momentos no que está considerado un instrumento principal ou, por exemplo, acaba incorporándose a música culta occidental europea, como na corte de Luís XIV no século XVII, en momentos no que é desprestixiado ou incluso chega a estar prohibido a súa interpretación nunha igrexa. Entón, quero dicir, todo isto conforma a gaita cunhas características super peculiares e, ademais, pona en diferentes contextos ao longo da historia, pasando por diferentes puntos en función das convencións sociais ou dos momentos históricos que foi vivindo, non? É verdade que, por exemplo, aquí, agora, neste século, xa dende finais das últimas décadas do século pasado, a gaita, por exemplo, aquí en Galicia está asociada e moi vinculada como a cultura como símbolo da nosa cultura. Eso tamén, en certo modo, lle dá un lugar que apecha un pouco en ese sentido, non? Cando asocias directamente ao algo, non? Pero sí que é verdad que eu creo que agora mesmo a gaita está vivindo un momento bo, digamos, non? Pola gran cantidade de xente que interpreta e compón para este instrumento, pola gran diversidade que podemos atopar de grupos que utilizan a gaita en diferentes estilos tamén, non? Entón, nese sentido, creo que está vivindo un bo momento, tamén, evidentemente, influencia do momento que vive a música tradicional ou do boom que supuxo a música tradicional, por exemplo, nestes 2 últimos anos, pero tamén con moita anterioridade. Non sei se querías engadir algunha cousiña. No, está perfectamente explicado. Sí, non. Sí, é certo que hai esa parte, non? Falábamos un poquinho antes, esa outra vertiente de non me toca la gaita, non? Claro, por exemplo, ese tipo de expresións... Esa expresións, esa é unha parte despectiva, non? Hacia Claro, ese eu creo instrumento. que ese tipo de expresións denotan un pouco eses momentos que o mellor a gaita puido ter ao mellor un desprestixio, que non me gusta moito esa expresión, pero sí, tics, ¿no? Claro, denotan que o mellor no seu momento que existiran ou que xurdiran ese tipo de expresións, denotan, pois, o momento que estaba vivindo tamén a gaita, non? Nese momento. E un pouco que distís, que te posa a botar de cabeza nomes de gaiteiros e gaiteiras a día de hoxe en Galicia, que son excepcionales, que son boísimos, non? Un David Vélez, un Isidro Vidal, un Dani Bellón, eu que sei, podes empezar a nomear e son gaiteiros, son músicos de un nivel que é alucinante, non? Entón, a gaita en que momento está? Eu creo que nun bon momento. É unha parte como de eso que decimos da gaita igual que a lingua, non? O gallego só che vale para falar en Galicia. Pero tamén non, pois a gaita non vale para tocar ao Papa, como iba Carlos Núñez, non? Sí, además, a comparación é boa, non? A gaita lle pasou o mesmo que a lingua, non? Pasou de momentos álxidos que a nosa lingua, quero decir, que ao galego, non? De momentos álxidos a momentos moi escuros ou séculos escuros que denominamos de por sí, non? Momentos máis álxidos, máis baixos, bueno, foi vivindo. Na actualidade, como digo, creo que vive un bo momento. Por exemplo, a xente que estaba mencionando Suso, que son grandes gaiteiros, e toda a xente que sale, ademais, do mundo académico, que a gaita é un instrumento vinculado á tradición oral, sobre todo en Galicia, bueno, maioritariamente, podemos profundizar despois en isto se queres, pero aquí en Galicia, maioritariamente, isto significa que de xeración a xeración a súa música transmítese de forma oral, non? Pero o século pasado, máis ou menos na década dos 70, pasou ao ámbito académico. E isto tamén lle dá outro valor, non? Ou non sei se a palabra sería outro valor, pero sí que a mete noutro camiño, non?
de interpretación, de composición. Claro, as composicións non poden ser as mesmas e teñen que ser memorizadas para que pasen dunha xeración a outra que as podas escribir, non? Evidentemente, pois non teríamos hoxe as fugas, os preludios de Bach se alguén os houbera tido que memorizar para que chegaran ata nós, non? Entón, isto é o que lle dá un novo camiño, que lle dá un valor engadido ao noso instrumento dende que pasa un pouco tamén a ese ámbito, non? De feito, a día de hoxe, a gaita é un instrumento que podes estudar no conservatorio, que obtés unha titulación que te habilita como profesor, non? Bueno, que parece que é o mellor noutros instrumentos que levan moito tempo con este percorrido, bueno, pois na gaita é dende, xa te digo, máis ou menos a década dos 70, do século pasado, implantouse por primeira vez na cidade de Vigo, no Conservatorio de Vigo, e tardou casi 30 anos en ser implantada en outro conservatorio en Galicia. O cal, quero dicir, fainos unha idea do duro camiño que tivo que ir percorrendo. E que ainda lle queda, porque realmente aí, si é certo, ni siquiera en toda Galicia nos conservatorios hai esa especialidade. Exactamente, por exemplo, no Conservatorio de Santiago non existe a especialidade de gaita, no Conservatorio de Coruña tampouco, no Conservatorio de Pontevedra tampouco, aquí queda lanzada a nosa proposta. Claro, que sería algo impensable, pois, se nos vamos a un país como Irlanda, onde a música é industria, e aquí ainda non se cree que é industria, que o músico vai por un bocadillo. Eu sempre vou a ser máis que ela, non? Daste conta que, claro, nos bares, por exemplo, non existe música enlatada, existen músicos tocando. Iso que xenera os autónomos. Xenera que ti podas salir á calle pola mañán e tes ás 10 da mañán tocas na Reixa, ás 11 tocas na tal, ás 12 tocas na tal. E ti vas facendo o teu pase dunha hora en cada sitio e fixestes o teu xornal. Se non vas a pensar, as bandas en Irlanda, se vas a U2, Coldplay, The Corrs, Sinead O'Connor, se vas nombrando, iso que xenerou foi moito carto tamén nese país. Claro. Entón, se queremos, non vale só que a administración fale de tal e poña no Obradoiro a tocar a máis grande e na catedral, vale que fomentes que poñas medios para que isto sea unha industria de verdade, non é unha industria de catro. Sí, totalmente de acordo. Con todo o que comentaste, es que é moi interesante. A min, e algo que me parece positivo, non? É que, aparte de estar presente na música folk, tamén saia, por exemplo, mañá que temos connosco aquí a Decor Societario, que é un grupo de punk, teñen a gaita, non? Hai outros grupos no país, a min, bueno, algúns tocan, outros xa non, Falperris, Motor Perkins, Bastards on Parade, grupos que son de punk, son dun público moi distinto, por exemplo, Bastards on Parade, que tocou varios anos no Resurrection, van coa súa gaita tamén, o sea, quero dicir, están chegando a outros estilos e logo, que eu creo que é moi interesante, e logo, porque por aquí, bueno, tamén pasou, con isto falamos moito con Carlos Núñez e con moita outra xente que pasou por estas conversas, que dicía que logo xa non é só quen está no escenario, non? Sino que aínda a día de hoxe tú vas por cualquier lugar e hai xente que ten a súa gaita en casa, sabe tocala, que igual a saca só para unha festa na casa ou así, pero que sabe tocala, non? E o propio Carlos, creo que era Carlos Núñez, que me dicía que el nos seus traballos de campo, creo que era ele, pero non estou seguro, pero nos 70, nos 80 e tal, que nas aldeas raro era a casa que non tivera un gaiteiro, ou seja, quer decir, que existía esa presencia, quizáis o que lle faltaba, o que comentaba agora, darlle todo eso unha estrutura tamén máis adaptada aos tempos, máis profesional, non? Pero nós digamos que tiñamos esa presenza no campo popular, o sea... Sí, e de feito, pois mira, un pouco como ese boom de tanxugueiras, non? Pois agora hai máis rapazas que queren tocar a pandereta. Sí. Bueno, si, evidentemente, se nós ocultamos a nosa lingua, se nós ocultamos as nosas ferramentas, non vas a saber nin que existen. Ora, se ti ves con normalidade en escenarios, na rúa, en pasarrúas, en taberna, en calquera ámbito, pois generará que non teñas vergoña xa para empezar do teu, non? E potenciará, ademais, o rollo. De feito, mira, o que falábamos de eso de gaita nun escenario, nós no ano 92, así unha anécdota divertida, que estábamos tocando, nos metíamos a gaita, sempre tivemos a gaita. Nós, porque xa desde pequenos
estábamos ca Asociación de Ancoradoiro, unha banda de gaitas de Ribeira, entón parte dos integrantes de Hepatitis ou de Bastantes Young tocaban a gaita. E nun concerto en Porto do Son, chegounos un tipo por ali dicindo que era o manager de Rosendo e nunca viron unha banda de rock and roll con gaita. Con gaita. E se nos animaríamos a facer unha gira de teloneros con el. Nuestra. Caso que nós éramos uns moquentos e reímonos del, e pedimos outro calimocho e vai de aí e tal. Entón, o tren pasa ás veces. Agora, se o coche... Pero pasamos unha idea de que a ese home chamoulle atención. Pero era un instrumento máis. Chamoulle unha atención. Había 5 tíos con guitarras e tal e unha gaita tocando punk a toda hostia. Sí, comentábanos eso Carlos Núñez, que él dicía que ainda a comezos dos 80, cando xa tocaba a gaita, que bueno, que dicían, bueno, traer isto para un concerto, non, había moitas reticencias, sin embargo, nos 90 hubo ese boom todo, non, que coñecemos, antes incluso do que foi o Rock Urabú, dese boom de música tradicional, e decía él, e de golpe empezou a interesar fora. El dicía, eu lembro de tocar cos Chieftains, de ir a Nova York a tocar a Casa Blanca, e de golpe foi como que aquí foi en plan, ostras, pero non, eso tamén o queremos nós, non? O sea, foi como unha reacción ao que, digamos, fora tiveron interese, pois de golpe, dixo, aquí empezaron a chamarnos de todos os lados. De todos os lados, e a sair bandas que xa existían, porque é que falamos sempre. Ao final, bandas hai, é como... Ora hai máis bandas que antes, sempre hai bandas. Na pandemia se compoñía máis. Como se compoñía máis? Estaba a xente encerrada, pero os músicos só lo compuxeron na pandemia. No 2010 non compoñían. Ou hai que esperar a que estalle la bolsa en Nova York para compoñer. Non? Entón, grupos hai. O que a mellor falta a veces é esa visibilidade, non? Esa forma. De feito, a principios de 2000, na radio pública e na tele pública, había moitos programas que potenciaban a música galega. Entón, de pronto, hai moitas bandas que nos facemos máis coñecidas. O sea, se ti nos cortas as alas, se ti na tele sempre sale Feijóo, pois só lo coñeces a Feijóo. Pero se sale tamén os da Compañía do Ruido, os dos Esquíos, os de La Matumbá, os de tal, os de cual e os de cual, de pronto a xente, coño, fai orella, non? Sí. Eu, personalmente, eu teño 35 anos e eu coñecín a música en galego polo Xabarín, e logo xa posteriormente, o xa un pouco máis adulto, o aberto por Reformas, o Apolo Hit que había e todo iso, etcétera, etcétera, etcétera. Sí, pero foi por eso. E a día de hoxe, en cambio, apenas hai un ou dous programas nos que metan uns minutiños. Sí. Está moi complicado nese sentido. Pois sí. Para ir avanzando, eu quería facervos unha pregunta sobre o videoclip que vides lanzar recentemente, ese videoclip chamado Naos, que bueno, contades que é unha muiñeira con aroma a México, non? Entón, gustaríame que me explicarades un poquinho máis eso, porque esa referencia a tradición mexicana, e logo tamén, claro, a min, claro, eu supoño que porque non coñezo tanto en profundidade o que é a música en xeral, pero claro, a min chamou a atención esa referencia e, sin embargo, cando vin o videoclip chamoume moito tamén visualmente o Dolmen de Axeitos, non? Que tedes aí unha imaxe. Entón, explicarnos un pouquiño ese videoclip. Sí, ao final é igual unha simboloxía, non? Quen foi o que foi Pondal, quen foi o que fixo o himno e o que creou ese rollo de somos celtas, non? Sí, Pondal. Visigodos, jodos, fenicios, romanos, españoles... Entón, ao final é unha simboloxía igual. A México somos emigración, non? Ao final, Galicia é emigración, somos dous gallegos que marchan por tabaco. Un pouquiño vamos a ter un pensamento de que o mellor nese Dolmen de Axeitos quen mora foi un mexicano que emigrou a Galicia, non? Ao mellor non levamos nosa muiñeira lá, ao mellor descubrímola por ese mexicano que vive no Dolmen de Axeitos. Sí, era un pouco esa raíz, non? Ao mellor esa imaxe moi bucólica, eses carballos, ese dolmen, o castros de Neixón, de feito, todo prácticamente estuvemos ambientando en zonas de castros, non? De aquí. Pero, en cambio, a música, en armonías, nos leva a ese México, non? De feito, aí no voso disco, que comentaba antes, que a min, ollando no voso Spotify, cando che comentaba que estaba aí vendo as cancións para añadir nas listas, chamoume a atención, bueno, empecé a escoitar, pero chamoume a atención, de feito foi as primeiras que puxen, a que se chamaba Al-Ándalus, Sevilla.
Entón, contádanos un pouco que hai neses temas e por que eses nomes. Sí, pois o primeiro que dixeches, Alalá Andaluz, bueno, en orixe é un alalá, que é un ritmo propio galego, un ritmo tradicionalmente para voz, que despois adquiriuse tamén no repertorio de gaita, ese canto lento, ad libitum, moi íntimo, non? Pero cando montouse ese tema, que ademais sempre ten como ese toque lixeiramente improvisado, non? Nunca sae dúas veces igual, non? Ten unha melodía de orixe que vai evolucionando. Recordábame, ou recordábanos un pouco tamén a ese quejío flamenco, a ese canto íntimo que teñen os flamencos, eses xiros. Tamén pola escala utilizada, bueno, en concreto o modo utilizado, que tamén achégase á música andaluza. Entón, bueno, parecíanos que daba como esa mezcla entre unha cultura e outra, non? Por aí ven ese tema, que ademais é o único tema do disco que está exclusivamente para gaita, non? Para tamén simular ese canto íntimo, solitario, casi un pouco hipnótico en determinados momentos, non? E despois Sevilla, pois tamén outra referencia a esa cultura, nunha das viaxes que fixen para lá, tive unha ocasión de coñecer a cidade de Man de un sevillano, gran compañeiro e amigo, bueno, pois cando coñeces a cidade de Man de alguén dali, creo que aprecias de forma diferente, non? Desa viaxe saliu xa esa melodía que ao final, evidentemente, facemos nós, e entón as nosas raíces son galegas, entón mezclase, non? Esas dúas culturas, esas dúas tradicións, de algún xeito, sempre acaban mezcladas. Mira, coméntanos por aquí, polo Instagram, din, deixoche por aquí a pregunta, porque non teño conta en Twitch, pero gustaríame que lle preguntara se no seu disco hai influencias da música vasca. Pois neste en concreto, creo que non nos saleu ningunha cousa que fora así. Non? A pesar de que, mira, é curioso, non? Porque se nace ali, nace con xente de ali, e a idea de facer algo que sonara a Galicia e que sonara a Euskal Herria. Sí. Pero non en este disco en concreto, non, pero non. sí que é verdad que a idea de Boroa, se é posible, se a vida o permite, é darlle continuidade e seguir sacando novas composicións. De feito, xa estamos compoñendo novos temas e seguir, pois ter a posibilidade de gravar máis, non? Nesa búsqueda sempre vamos tocando diferentes tradicións, pois eso, por viaxes que facemos, por aproximacións, a veces, bueno, pois son simplemente anécdotas de algo que se che cruzou en ese camiño. Nesta ocasión cadrou que gravamos estes temas, pero a intención sempre é esa, entrar en contacto con outras músicas, outros estilos e outras tradicións. Pois mira, queda agora como idea. Queda tomada a palabra. Eso é, queda como idea, porque como estamos agora xerando esas novas composicións, pois está ben. De feito, eu recordo que de algunha das viaxes que fixemos ao País Vasco facendo rúa, o que comentábamos antes, recordo que falamos cunha persona que nos deu un pequeno cancioneiro sobre música tradicional vasca que teño por aí, porque sempre que vou a eses lugares e teño ocasión de falar con algunha persoa que teña algo de coñecemento, gústame sempre pois preguntarlle ou se ten algo traelo. De feito, ali tocábamos o Mayur, o Chorí, este tipo de cousas, non? Cando estabas por ali. Sí, porque esa, un pouco a mellor esa habilidade igual de necesidade. Estás na rúa ali e se montas tamén unha peza dali da zona, non? Feito nunha viaxe que fixemos agora por Alemania, este ano pasado, tivemos unha anécdota simpática, non? Que cando estábamos no monte, nos Alpes,
atopamos sí. con uns cámaras, con uns tipos, resulta que era valencianos por el mundo. E claro, cando pasamos de, tes aquí unha geiteira, tal, cual, e metémola ali, non? Ao final acabamos sacándolle unha peza que era unha peza popular de Valencia para que eles fixeran un guiño, aos tipos xa lle gustou, non? E non me acordo do nome da peza, pero ese rollo, porque ao final a música popular, eso vai a estar conectada, non nos vai a ser tan difícil nun momento dado para facer un, tal, por aquí, espera, pum aí, quita aí, e agora vamos a facer ese guiño, non? Neste disco en concreto, si é certo que a mellor, pois está Galicia, evidentemente, temos esos aires mexicanos, hai un pouco de Cuba, está a zona de Irlanda, temos a este de Europa, un vals, non? Para recordar un pouco esos vals austríacos, non? Esos valses vieneses, e está ese sur da península, por sería Sevilla, pero tamén sería un pouco norte de África, non? Ese al-Andalús. E ahora no que estamos investigando xa, a medida que está pasando isto, é certo que queremos ir aos tangos, que queres ir a Brasil, entón haberá que seguir xogando cas cousas da península e seguir xogando pois cos Balcáns, co sur de América. Nós sempre nos tirou moito a América, a verdade, non? Musicalmente. Eu xa polas miñas influencias dende cativo, sempre tes moito aí a Víctor Jara, Jorge Cafrune, toda a parte do sur, despois en México, bueno, todas as rancheras, narcocorridas e demais. Entón nos tira moito, pero si é certo que temos que seguir investigando e ampliando a gama de músicas do mundo de Boroa. Porque ademais o que comentades é un tema interesante, que xusto tamén comentou toda a xente que viu por aquí, por exemplo, Baiuca, Xosé Loi Romero da Liboria, Carlos Núñez, Tanxugueiras, que esa influencia que recibe de fora tamén a música tradicional, incluso a música de aquí, que por lo que sexa, por cuestións históricas, colle influencias de outros estilos, porque eles mesmos dicían, o sea, que as influencias que nos viñeron da emigración dos galegos a música tradicional é enorme, o sea, non hai unha mesma música tradicional galega igual dende hai séculos, non, sino que foi recibindo influencias e vos un pouco que facedes, non? Ir a buscar esas influencias tamén. Sí, de feito, nós fiámoslo moito nos directos, como a historia de Jacinto e Benavente, que son dos gallegos que marcharon a Portabaco, e despois dunha longa viaxe de chumeira en chumeira, recorrendo sitios e atopándose con todas esas músicas, volven a casa co peto vacío, pero espírito cheo, non? Entón, como esa historia que conta Xurxo Souto dos satélites, non? Que foron a Faro, viñeron sin un can, pero non viñeron sin un can realmente, trouxeron a salsa. Claro. Ao final, mira ti as orquestas a día de hoxe en Galicia. Entón, tan mal non lle saleu. Claro, influencias, non? Somos país de migrantes e de receptores tamén. Entón, estamos aí no Atlántico. Ao final é unha vía de entrada, non só da fama, non? Sí, no, totalmente de acordo. E logo, antes de pasar a seguinte pregunta, estes temas forman parte do vosso disco, clásico folk, que podemos encontrar un pouquiño, pois todo isto que comentades. Eu xa ven que está en YouTube, vais a ir oficialmente, vais a poder mercar, onde pode escoitar a xente? Escoitar, evidentemente, en todas as plataformas digitais cantas hai polo mundo mundial. Pódense escoitar, porque eso, unha vez que entras aí a metelo nas plataformas, xa chas meten en todas. En Japón, na plataforma Agua, en Deezer, en Apple Music, en Amazon, en YouTube, en Tidal. Está en todas as plataformas de forma gratuita, ou evidentemente me refiero, terás que ter estar suscrito a esas plataformas. Nós, de forma física, decidimos prácticamente non facer o que é o CD, fixemos os pendrives, un pouco para ter para os directos, para esa xente que lle gusta apoiar a música en directo e vai a ser onde se venda, onde nós estemos tocando, teremos sempre disponibles uns USBs, onde vai dentro, aparte das de alguna maneira tamén algo útil, non? Porque un USB dache un servicio, un CD a día de hoxe xa prácticamente vale para poñer na horta para as lechugas para que non che vayan os paxaros. Entón, con un USB de 16 gigas, xa é algo medianeiro, onde vai toda a información da banda, a súa música en distintas calidades de sonido, que ao que lle guste ter bo sonido, a día de hoxe xa meten en boas calidades, pero, nunca é igual, non? Sempre comprimen máis as cousas, e cos seus vídeos, un poquinho toda a información que teña Boroa.
Bueno, e dicir tamén que a xente que segue a nosa canle de Spotify, que aí temos unha lista de música variada e outra de música tradicional, na que tamén metimos o disco este a fin de semana, tamén podes acceder a súa conta por aí. Entrando xa nas últimas preguntas, eu quería preguntarvos eso, como é un directo de Boroa? Que podemos atopar nel? Bueno, pois Toques. estaba aquí o capitán entretido polo camiño. Mira, nun directo de Boroa podemos atopar o que hai no disco. De feito, as primeiras presentacións van a ir moi enfocadas por aí, pero tamén podemos atopar eses temas que levábamos tempo tocando, como empezou un pouco, ou se iniciou o proxecto Boroa, non eses temas que decíamos que adaptábamos un pouco para a gaita, dende un padriño ata un All of Me, un estándar de jazz, e despois tamén, pois, evidentemente, ao final nos vimos da Compañía do Ruido, a esencia está aí e tamén podemos atopar algo de esas orixes, non? De toda esa trayectoria que é longa, non? Entón, eu creo que podemos atopar a música de baile, podemos atopar música para escoitar, e podemos atopar música festiva. Cantar, festivo, sí, porque ao final un directo non se compón de 3 músicos ou 4 músicos tocando e o resto escoitando, non? Temos que facelo entre todos. Sempre foi un pouco unha filosofía de combate, digamos, non? Si é certo que máis nos costa, o mellor é baixar dese punche, o mellor que tiñas a compañía, que todo era enerxía, máis o mal vai máis para nós, sabes? De como carallo ahora chego eu aquí a este punto, non? Sí. Directo, evidentemente, eso, que era un pouco, vai, en directo ten que ser diferente, aínda que si se intente ser fiel ao que tocas nese directo, nese disco, porque queres reproducilo, non? Queres conseguir esas sensacións que buscaches tamén no disco, esos pianos, esas énfasis, o que ti quixeras transmitir nesa música. No directo sigues ya añadindo cousiñas e ten que ter, non, momentos de chegar aquí arriba, momentos de repousar, momentos de cantar, de bailar todos xuntos. Así que no directo nós somos sempre festivos, a enerxía é moi diferente estar nun estudio que estar no terreiro. Claro, claro. En directo tamén, ademais, sempre contas coa xente que este ali contigo, non? O que decía antes Suso, de que esa rede que se vai texendo entre músico e público que te leva hacia un camiño e outro porque construímos ese espazo todos xuntos, non? Sí. Entón, a pesar de que ti, como grupo, tes algo pensado, despois o público construe contigo e tamén tes que saber adaptarte a eso que vai pasando en ese momento en directo, non? Sí, eu non concibo música sin comunicación. O sea, por exemplo, eu xa personalmente necesito esos estímulos, non? Necesitas o andar ás piñas, por decirlo así de alguna maneira. Se non estás ali é como, jondiola, se me quedaron os garbanzos na tarteira. A cabeza, é que hai que focalizar en ese campo da festa, non? E nós somos moi versátiles e brutos nese sentido, me refiero que se ti te encontras nunha situación polo que sexa, porque a mellor no festival te meteron nunha hora que xa todo está máis encendido, non podes chegar e agora vamos a baixar e vamos a tomarnos un café. Dices, non, agora hai que tomar un gin tonic. Entón, pois, haberá que subir o aquel e zoupar un pouco máis, non? Sí. De feito, bueno, tiña unha pregunta relacionada ao que comentastes eso antes, e é que queda, que hai da Compañía do Ruido nesta nova banda? Hai, porque, mira, a compañía, nós, a parte, aquí se xuntan cousas moi chulas, non, en Boroa. Eu sou moi callejero, Isabel é máis académica, non? Entón, creo que tamén está reflexado nese disco. E a Compañía do Ruido, evidentemente, era todo calle, pero despois entraron os académicos. E da Compañía do Ruido non se separa un tan facilmente, non? De feito, parte do repertorio que está nos directos é da Compañía do Ruido, claro, non? Temos esta parte de Boroa, esta parte máis boroenta, máis, vamos a chamarlle elegante ao mellor, non? Outro tipo de definición, e despois hai esos camiños que nos levan a esa parte máis festiva, máis retranqueira, incluso o discurso, non? Ainda que isto vai por aquí,
o discurso si fala dese Jacinto e Benavente, vaiche levando a un rollo que nos leve a broma, tamén ao cagarse en todo, non? Por tal, pero con festa. Entón, si, aparece unha Maruxiña, temas populares, aparecen clásicos da compañía, a mellor pode aparecer un clásico dos Diplomáticos, van a aparecer cousas da música contemporánea galega, non? Sí, mira, pregúntanos aquí tamén cando vades a tocar e onde? Onde se vos pode ver nos próximos meses? Pois Si mira, xa se pode dicir. sí, de momento que temos pechado, hai cousas que se están falando de cara ao verán, esperemos que haxa bastantes cousiñas para o verán. Agora, de momento, temos esta semana, arrancamos aquí na Festa da Chuvia en Rianxo, xunto a Mai, Mascarpone, Monifates e Latexo, percusión, e aí temos a primeira presentación. Despois imos ao Conservatorio Profesional de Lugo, non? O día 13, que é en aberto para a xente, me refiro, pode ir a acercarse, a chegarse a xente de ali da contorna que queran ir a velo, é unha hora 7:30 da tarde. Sí. 7:30 da tarde. E o día 15 estamos en Mos. 7:30, creo que finalmente 7, pero sí. Estamos en Mos na Sala Rebullón, cos Tres Pés. E o 19 de maio estaremos en Ribeira, na Semana das Letras Galegas, tamén ali representando a función. Esas son as que temos así agora, pechadas. E estamos falando cousiñas que de momento non se pode aquelar hasta que este pechada a ola. Ata que sexa definitivo, A claro. ola non se pode botar as campanas no cuelo. Pero no verán poderemos vervos, seguro que sí, non? Esperemos que sí. Pois Se non é dunha maneira, de outra. Pois sí. E xa, quería preguntarvos como vivistes esta boom da música en galego que houbo, porque, bueno, eu teño falado noutros directos, claro, digamos que houbo nos 90 un boom que comentábamos antes, coa música tradicional, logo viu ese boom todo do roburabú e derivados, grupos ska, rock, punk, etcétera. E agora nos últimos anos estamos vivindo como outro novo así renacer con outros estilos, rap, hip hop, trap, pop incluso, e viu o ano pasado ese boom que hubo coas transugueiras. Entón eu quería preguntarvos, por unha parte, como vivistes este boom, se pensades que ainda dura agora e foi beneficioso de algún xeito para o que é o conxunto da escena galega, eso por unha parte. E se pola outra parte pensades que ainda se precisa pois seguir conquistando máis espazos, máis festivais, máis, bueno, eso, máis escenarios, non? Sí, evidentemente, sempre un ciclón así como o que pasou con Tanxugueiras, un tsunami sempre trae cola, non? Entón, negativo nunca vai a ser. Seguramente teña algunha cousa negativa. Non sei o que tamén o que lle quera buscar. Eu, no meu caso, non lle vin nada negativo, vexolle todo positivo. É certo que agora hai unha tendencia, non? Que todo está funcionando un poquinho máis por aí, ese tipo de arranxos, a electrónica, sonoridades, non? Sí. Fillas de Casandra, Grande Amore, non sei, Mandra salía hoxe, estás vendo así cousiñas que aparecen por aí novas, e vai moito nesa línea, pero todo tamén é non pasajero, me refiro que ao final a música é música, o folclore é universal, é a música do povo, nunca vai a deixar de existir. En cada momento pois pasan cousas pola tecnoloxía, pola xuventude, que é que trae novas cousas, non? Iso vai a seguir pasando así. Son os de 18, 20, 25 e tal, son os que están escoitando esas cousas, son os que fabrican tamén desa maneira, non? É que iso non ten nada negativo, creo eu. Os que xa temos unha idade e temos as nosas cousas e nos gusta seguir por aí, vamos a seguir por aí, non? Terás, como tamén isto é sube e baixa, unhas veces terás máis cabida, outras veces terás menos, ou terás uns espazos nos que caben estas cousas e outros nos que teñen que estar esas outras cousas, non? En canto dos escenarios de que fan falta máis, eu creo que a día de hoxe, dende sempre, en Galicia, vamos a poñer que é un escenario que nos estamos movendo, hai un sector que son as asociacións culturais, que son as grandes promotoras da música popular de Galicia. De popular xa non me refiro ao folk, me refiro ao rock and roll, ao ska, a todos. Son os que, sin ánimo de lucro, fan millóns de cousas e fan esforzos todo o ano para mover a música. Ten moi poucas axudas.
Despois están as produtoras, que son empresas privadas, Xa. que xogan cunha entrada e evidentemente teñen que levar grupos de cartel. Aí hai unha parte tamén que hai unha financiación pública dentro desos espectáculos e que non se cumple igual como debera ser esa proxección que deberán ter bandas, noveles ou non noveles, que deran outra visibilidade, porque se está xogando con cartos públicos. E podemos falar de un festival que se fai en Santiago, que non vamos a decir o nome, que cos cartos públicos traen a Sting, non? E en grande, pero Sting o quen sexa, non sei a quen traen. Pero, en cambio, despois en pequeniño están xente como Guadi Galego, Grande Amore, Boianga Costova, etc. Non? Sí. Seguimos tratando a música galega nesta escala aquí abaixo e a Bruce Springsteen aquí, non? Posiblemente un son de camiño con centos de miles de personas que van a velo, se a proxección fora que din, se viñera claro este non viña toda esa xente. Bueno, pois igual despois, unha vez que traes esta xente, ahora tens que equiparar a este aquí para que teña esa posibilidade, non? E en todo caso, os cartos públicos, esta é a miña opinión, si deberán ir máis a esas asociacións culturais que son as que necesitan esa aposta, porque son os que están movendo a base. A base abaixo non se move no gran festival. E esos non están tendo. Esos están a vender rifas todo o ano, a facer magostos, a matar un porco para sortear as patas do xamón para conseguir traer a daqui da ría, non? Claro. Está moi desequilibrado nese sentido, está moi desequilibrado. Sí, totalmente de acordo. De feito, eu lembro, e o tema é que hai moito interese na música en galego. Eu lembro cando nós empezamos hai 2 anos a facer unha lista de música en galego clasificada por estilos e tal, na nosa páxina web, eso íbamos facendo no noso tempo libre, íbamos añadindo, animamos a xente a que nos mandara correos con grupos, sexa, por unha parte, saíron correos, eu lembrome que nunha semana recibimos como 300 correos con propostas de bandas pequeniñas a máis grandes, temos unha lista xa de máis de 600 bandas, pero a vez é o artigo máis visto da nosa páxina web, o sea, ten milleiros e milleiros e milleiros, de feito, ese artigo ten máis de 100.000 visitas, cando temos ido a institutos a falar sobre este proxecto do Orgullo Galego, xente que nos eu coñecín vos por esas listas, coñecín grupos de música en galego gracias a esa lista, o sea, quero dicir, a xente ten interese, e tería máis interese si, claro, porque tío que non mostras, non existe. Entón, para que exista, telo que mostrar, non? Pero quero dicir, pero hai unha base aí que a xente lle interesa, ten ganas de coñecer, mismo ti dicías nese festival, Boianga Costova, hai un vídeo deles actuando, creo que ás 5 da tarde, que os puxeron, ou ás 4 da tarde, e había 700 rapaces menores de 25 anos saltando con eles, o sea... Claro, quero dicir, a mesma banda a poñen ás 12 da noite en hora punta ou ás 11 da noite e vai a petalo igual con esas 20.000 personas que haxa. Sí, totalmente de acordo. De feito, salía un vídeo, e agora non me acordo o nome da banda, de un grupo de aquí de Galicia, que nun festival en Alemania, que estaban pinchando e a peña aí embrutecida con eles. E di, claro, tío, como que non? Claro, sí. Se poden embrutecer igual con Tanxugueiras, con ese grupo, con Grande Amore, con Compañía do Ruido, con Boroa. Porque todos son bandas de xeito, bandas boas, e o que pode faltar en todo caso é esa proxección, esa seguridade en riba, non? Esa parte empresarial, nun caso, ou ese fomento á base para que a xente teña máis coñecemento de bandas e que as bandas tamén progresen, que se vexan que en vez de estar tocando, dice, veña a banda esa do bocadillo do chorizo, xa non lle poñas nin equipo. Coño, non? Vai ter que tocar co mesmo equipo que vai a tocar o grande. Sí, esa é outra, non? Que logo tamén pasa moito en moitos festivais, concertos e tal, de ti tes un orzamento, daslle a maioría para o grupo de fora e logo aí o que din as faragullas, os restos para o grupo de aquí, non? Cando eso ten que mudar, eu lembrame que foi, eu creo que foi na conversa con Carlos Núñez, que el dicía que ademais de ter o apoio público, a vez temos que ter unha poboación que este acostumada tamén e que vexa normal pagar unha entrada por ver unha banda do país, non? Dice el non só recibir subvención, sino que a xente diga, pois eu vou pagar 5, 10, 15, 20, 25 euros por ver esta banda de aquí, non? Totalmente de acordo, que realmente a cultura non debería estar subvencionada, porque despois está mal pagada.
cobras Claro. cando pasan 4 meses. Claro. Pero que Ou sí, non solo estar sí, subvencionado. non solo, claro, evidentemente, non? Evidentemente a administración ten que poñer medios, sobre todo ten que poñer medios. E terá que poñer medios pois, para esas asociacións culturais, para escolas, para talleres, para crear a industria, por exemplo. Non? Claro. Se fixera moi ben en Boiro, cando fora tamén principios do 2000, que aí se creou realmente, non se, evidentemente se gastou en programación, pero se fixeron un montón de obradoiros, de taller o leña verde, cursos de fotografía, de produción musical, todo enfocado a esa industria, non? A audiovisual, a musical e a parte de produción, a parte de axencia, a parte de oficina. E a día de hoxe, Boiro é un espectáculo nese sentido, non? É dos sitios de Galicia que ten mellor armada a base. E aí, ao final, te sale o Triángulo de Morbizarro, te sale a Agorafobia, non? A nivel audiovisual te sale un Pablo Chouza, salen tal, sale xente formada. Entón, se gastas en formación, o outro é máis fácil tamén chegar, non? Porque se generamos calidade na base, ora, pon os medios, sí, pon os escenarios, pon as infraestructuras. Nos marcharíamos outra vez a Irlanda, non? Claro. En Irlanda vas a ter 20.000 músicos que tocan nos bares e que salen as bandas a nivel internacional as máis potentes do mundo. Ou potentes do mundo, non? Entón, ao final, nos iríamos ao mesmo. Se aquí a deixas nese ámbito máis de simple entretenimento, Claro. queda neso. Se lle das o outro aspecto de decir, coño, xa falo se fora un político, non? Se eu xenero que haxa en Galicia 10.000 músicos que poden pagar os autónomos, Claro. estou xenerando carto para a Hacienda. Claro. ¿No? Para ter autónomos, terán que ter traballo. Ou se teño que pagar 300 euros ao mes de autónomos, pero teño 2 fechas ao mes, como carallo os pago? Claro, ese é o tema. Entón, bueno, creo que vai por aí andan as cousas. Sí, e sobre todo eso, que quero dicir, que se cree esa base, non? Por exemplo, en Pontevedra, onde son eu, tamén hai un local de música no que ensaian moitísimos grupos locais, e logo no verán, nas peregrinas, pois sempre hai grupos que actúan que son grupos locais e tal. Entón, claro, a min, eu cando vou a estes sitios me digo, non, coñecín isto gracias a vosa lista, quero dicir, está ben, pero eu creo que o que a xente coñeza non debería depender de que eu un día me tirar unha semana 25 horas a anotar grupos, facer unha lista, maquetala, subila, porque o día que non decida deixar eso, desaparece e xa está. Entón, se se crea públicamente, pois eso, unha base no que poidamos tal, sería moito mellor, creo eu. Sí, xenerar fácil acceso a medios de comunicación, eso debería ser unha das cousas, non? Onde, pois, como naqueles anos que mandabas unha maquete, poñíanche. Unha entrevista, incluso. E hasta ibas a tocar ao programa de radio. Claro. Claro, entón, eso te dá, que falamos, visibilidade. Nós sempre falamos, se un día nos tocaran 100 millóns de euros, mima, de 5 millóns iba para poñerlle a Jorge Javier en Telecinco a David merda. Iba a cantar toda España, había de chover merda nunha semana. Cartos é fácil. Di, veña, mándalle unha buena fuente, outra ao dormijero, outra de tal, outra de cual, que poñen aí. Ti pájalle. Claro. Claro. Entón, hablamos de que con visibilidad hasta Rodolfo Chiquilicuatre triunfou, non? Que non deixaba de ser unha parodia da industria. Que, evidentemente, con todos os medios ao seu alcance de Buena Fuente e compañía, non? Entón, claro, se é calquera produto, os produtos poden, vamos a ver, o noso produto eu considero que é un produto bonito, xeitoso e vendible. Ao mellor non é en Galicia, ao mellor é en Xapón. Bueno, pois, no momento temos o produto, tenemos que mirar onde vendelo. Onde vendelo, eso. Evidentemente, agora, se tes cartos, véndelo, ainda que sea malo. Se ti tes 10 millóns de pesetas, de euros, para meterlle aí en Telecinco, pois, bueno, nunha semana todo o mundo tararea o can de taberna. Sin duda ninguna, Inés. Estaba vendo aquí, bueno, antes de rematar, agradecer a conta pontevedracf.net que nos fixo unha raíz con 5 espectadores, isto é, que nos mandou seguidores do seu directo para o noso. Entón, nada, agradecerlle a raíz e logo tamén, xa, para rematar, a preguntarvos, primeiro, en que redes sociais podemos seguirvos? Onde vos pode seguir a xente que quera seguir máis de perto o vosso proxecto? Pois, nós somos de pouca rede. De momento temos o Instagram, en Boroa Music,
Buscando Boroa Music, temos a nosa web, está o Facebook e máis o Instagram, o nosa canal de YouTube e, evidentemente, no Spotify. Bueno, Spotify e todas as plataformas digitais. Pero redes, eso, Facebook, Instagram, buscando Boroa Music, e a nosa web, que é onde están todos os contidos do grupo, onde está toda a información ben maquetadiña, ben posta e ben presentado, pois en boroamusic.com. E tamén, bueno, para a xente que está ahora no directo, tanto como a xente que nos estará escoitando, non sabemos cuándo, fora de directo no podcast e no YouTube, vamos a deixar na descripción as súas redes sociais. Tamén dicir que nas nosas redes podedes ver as publicacións que hai deles, e aí podedes acceder para ver o seu contido. E logo, antes de rematar, dignos aquí, se tedes pensado a curto, medio e longo prazo, facer algún tipo de colaboración con outros grupos, persoas, etc. Pois mira, xa neste propio disco, non vi, claro. Sí. Colabora Xosé Miguélez, un saxofonista do mundo do jazz, un músico del copón, na rumba de Mariña, mete el por aí uns solos de saxofón. Tamén colabora Chamaquito Pistolas, Fernando Pérez, un compañeiro noso de Ribeira, un compañeiro da Compañía do Ruido, que tamén mete un clarinete por unha peciña. E, bueno, esta colaboración de Javier Gómez. Nos normalmente nos discos solemos meter colaboración. Somos de ir chamando amigos e compañeiros para facer cousiñas. E no próximo, posiblemente non, sempre vai a caer pois un Antonio Bravo, un guitarrista que foi o noso profe. Queremos que participe tamén con nós. Temos falado con Edelmiro Fernández, que nesta ocasión ao final non pudo ser por tempos dele, tempos nosos, por problemas a hora de seguir generando os días de grabación, etc. Pero, por suposto, que sí que iremos facendo cousas con outras bandas. Con Perfusión temos moita afinidade, un grupo de percusión que se move entre a zona de Peixaco e a zona do Barbanza, con Latexo igual. O sea, que nunca se sabe cando de pronto nun escenario tamén vamos a estar con outra xente facendo cousiñas. Sí, sí que somos un grupo aberto a todo ese tipo de colaboracións. Gústanos moito, pois, desas interaccións que van pasando a veces puntuais, que acabe habendo algo material, non? Con esas relacións que un se vai atopando no camiño, non? Sí, sempre enriquece, ademais, non? Sempre dache outro punto. Eito, nós, por exemplo, na compañía sempre tiñamos esa tendencia a deixar como un cachiño máis dentro das cancións para despois colar a alguén que metera cousas, non? Que fichejara aquí un bombardino, aquí un tal, aquí... E nesto pasa un pouco o mesmo. De momento, primeiro pechas os temas ata certo punto e despois lle mandas a outra xente para que lle dé unha visión tamén, non? Para que lle dé a súa visión. O sea que neste disco sí se vai a topar esas pequenas colaboracións de xente, ou grandes colaboracións de xente bonita. Dicirlle a xente que entrou agora, que está entrando máis xente, que estamos xa na parte final da conversa, pero mañá vai xa tela subida no YouTube e tamén no iVoox. E nada, pola miña parte non teño máis preguntas. Entón, nada, agradecervos estaros aquí. Bueno, eso tamén, parabenizarvos polo traballo. Eu vou intentar e prometo a chegar no día 15 aí a Mos. Se estou esa fin de semana e tamén nos virtualizamos, que sempre é mellor que verse por aquí. Nada, animar a xente. Acabo de deixar no chat o videoclip deles para que o vexades tamén. Nada, animarvos a seguirlos nas súas redes, apoiar pois estes novos proxectos que están saindo. E nada, pola miña parte nada máis, desexarvos toda a sorte no mundo con este novo proxecto e nada, e seguimos en contacto. Moitas gracias a ti. Moitísimas gracias. Sigue dando caña aí, que é moi necesaria a túa labor para xente como a nós, para todo o mundo, me refiro, pero para os grupos de música, de feito, eu estou animando a compañeiros a outros grupos que vayan por Orgullo Galego, que se suscriban, que apoyen este proxecto, porque se van a ver tamén ademais beneficiados, non? Ca túa labor, ca vosa labor. Sí. Nada, eu todo o que poidamos xa fora desto, non? Que, bueno, dicir tamén eso, a xente que Boroa é
o último proxecto que se suscribiu en Orgullo Galego, vades a poder velo xa esta semana na nosa página web, vai estar tamén nos vídeos e intro de todas as conversas Spotify, e nada, eu encantado que veñan, pero ademais, incluso os proxectos que non poidan facer parte diso, que nos contacten para enviar a súa música, para añadir nas listas Spotify, para añadir na página web e intentar, bueno, no que poidamos colaborar e nada, eso, moi agradecido e nada, eso, insisto a ver si nos podemos ver en abril, entón. Claro, ao final te das conta que isto é como a música en directo. A terra facémola todos, non a festa pa quen a traballa. Claro, pois sí. A nós, para ti, se nos seguimos sumando, a bola faixe grande. Sí, porque como esperemos por outros, e como non o fagamos nós... Por eso, que non hai, nin sequera hai que queixarse moito, nin rumiar moito que o que falamos, porque ao final, bueno, falamos porque estamos nunha conversa e hai que falar de cousas e son importantes. Pero tampouco lle hai que dar máis importancia ás cousas dos grandes, non? Nos temos que tirar para diante, pelear, picar pedra, e todo vai a seguir ben. Pois sí. Pois nada máis, deixo-vos marchar, que xa son as 10:15 e seguimos en contacto. Vale. Más gratas. Graciñas a vos. Chao. Bueno, vamos a seguir uns segundiños máis. Vou quitar este banner de aquí. Aí está. Bueno, eu espero que vos gustara esta conversa. A verdade que é moi interesante. Sempre é un placer coñecer grupos novos. Agora xa tedes as súas redes sociais, o seu videoclip. Dicir tamén que nos vamos a estar publicando ao longo destes días tamén nas nosas redes o seu traballo, o seu videoclip, as súas redes, o seu disco, tedelo na nosa lista de Spotify. E, bueno, eu animo vos a seguilos porque é fundamental que entre todas e todos apoyemos os proxectos que saen no país, non? E nada máis, eso, como dixen, isto quedará subido en YouTube e en iVoox mañá. Nada, agradecervos que estiverades hoxe aquí. Dicir que mañá ainda que está anunciado para as 9, estaremos sobre as 9:20, máis ou menos, en directo, con Tecor Societario. Vamos a falar dese novo videoclip que sacaron. E nada, convidavos a estar aí a ver ese videoclip, a deixar preguntas e a compartir todo este contido, non? Toda esta conversa que publicaremos mañá, animarvos a compartirla cos vosos contactos. Nada máis, deixámolo aquí, deixevos ir xa a cear e nada, graciñas por estar unha vez máis. Vale, veña, chao.